Hoxe imos a Poio. Explicaremos de onde ven este topónimo e veremos como ali hai rapaces que rapean en galego. E é que a lingua galega estalles moi viva. Empezamos. Poio procede dunha palabra latina que hoxe usamos moito no eido do deporte, podium, e que é irmá da palabra grega podion. Significa balcón dunha casa, lugar de honor reservado no teatro ás autoridades, pero tamén outeiro ou coto. En calquera caso, é lugar alto que permite observar unha boa panorámica. Os primeiros habitantes do actual Poio deberon de ver naquel lugar algunha destas características, porque xa no século XII se fala da igrexa e mosteiro de Santos Ioannes de Podio, hoxe San Xoán de Poio. Este noso Poio é irmán de Puello, de Navarra, de Puig, de Cataluña, do Puig, de Occitania, do francés Puy e do italiano Poggio. Ben falado. A idea de facer o proxecto pois é buscar actividades de informática, sobre todo de informática das novas tecnoloxías, para fomentar o galego. A elaboración de videoclips, que é o que están facendo aquí ahora as alumnas, que tamén están facendo compañeros profesores. Despois fixemos a página web, dobraxe de dibuixos animados, que é unha cousa que temos pendente na segunda avaliación. Prácticamente está implicado todo o profesorado, incluso a parte do alumnado, está aberto a todo o mundo. Unha cousa que tiñamos pensado facer ao final do curso, que era colgar todo isto na rede, pois xa estamos facendo sobre a marcha. E aproveitamos tamén para facer unha web dinámica tipo periódico, non? A idea tamén é que canta máis xente a vexa, mellor. Baixamos as fotos, poñémoslle textos, os nomes, música, deixanos fotos no ordenador e nós despois co programa facemos vídeos e damoslos ao mestre. Entre outras actividades, unha que tivo bastante éxito porque foi activa por parte do alumnado, é o rap da Macedonia. Un verme que alumea na noite. Vagalume. Que parte do corpo utilizamos para escribir? Man. Descansados. E para rematar, dous ditos recollidos en Poio. Un en Lourido. Bule, que aí ven a noite por Lourizán. Ali falan con seseo, e Lourizán está da outra banda da ría un pouco para fora. Por eso a noite ven por Lourizán. E hai que bulir. E o outro é estar pensando nos paxariños preñados, que é estar absorto, estar sen facer caso ao que os outros din ou fan. Outro día contaremos máis.